sorprendente que a maioría da plantilla, unha porcentaxe importante da plantilla, que pode rondar entre o 30 ou 40% é persoal eventual. E persoal eventual, parte del que vai movilizándose entre centros, no caso de un concreto de enfermería, incluso entre primaria e hospitalaria. Eso produce bastante inestabilidade no sistema, produce situacións incluso para nós de bastante ansiedade. Un servicio donde non conoces a forma de traballar, donde non vas habitualmente, eso é unha cuestión que vivimos de forma habitual. Nos, en concreto, estamos falando en primaria do tema da sobrecarga, porque eu creo que é, digamos, o principal problema que existe nestes momentos. E é unha sobrecarga que falamos de atención primaria, pero que podemos ir a un hospital e todo o mundo ver tamén que esa sobrecarga tamén existe no persoal do propio hospital. Este sistema, a nivel de recursos humanos, se está sostendo, e así o recoñece a propia Xunta, en base á voluntariedade do persoal. Aquí se xoga moitas veces con que o persoal médico e o persoal de enfermería, o persoal sanitario en xeral, somos persoas simpáticas, con vocación, se fala moito deste tipo de cousas, e iso parece que leva implícito que nós temos que asumir calquer tipo de situación. Nos, efectivamente, traballamos en isto porque nos gusta, temos a sorte de estar traballando nunha profesión que nos gusta, pero non por eso vamos a deixar de facela para poder vivir. Eso é a realidade. E moitas veces o que parece que se nos está solicitando esa propia administración é que traballemos de forma altruista. Nos dicen incluso nas notas de prensa que ves por aí, non é que tan voluntariamente ya se lle pagamos, hombre, faltaría máis, non? Pero que non sería necesario decir este tipo de cousas. Pero un sistema como nós, un sistema tan importante que estamos cuidando das vidas das persoas, estamos diagnosticando, non pode sustentarse en base a voluntariedade, en base a aumentar a idade de xubilación dos médicos para intentar paliar un problema. Eso non son decisiones. Incluso decía o xerente de Vigo, o xerente de Félix Ruibal, que si seguimos así con este sistema, incluso podría ser que os profesionais sanitarios acabasen sobrecargados. Señor Félix Ruibal, que estamos sobrecargados xa. A decisión de que os nosos xefes de servizo dimitisen en bloque é derivado de que levan mes de marzo, salía hoxe na prensa, mes de marzo, que levan avisando de que isto se está solventando a base de voluntariedade, porque a voluntariedade se realiza porque senón o meu compañeiro mañán ou a miña compañeira mañán vai a ter o doble de traballo. Entón, estamos intentando paliar e poñer parches, pero os parches non poden solventar unha situación de recursos humanos deste tipo. Falaba o compañeiro Eduardo de que se está denegando permisos básicos da conciliación da vida e da familiar. En Vigo se denegaron en torno de unos 10 permisos por reducción de xornada porque por necesidades asistenciais. Parece que a palabra necesidades asistenciais vale de comodín del público para todo. Podemos fazer absolutamente todo, denegar vacacións, denegar permisos, denegar cualquier tipo de situacións para pasar esta palabra de necesidades asistenciais e para máis, moitas veces injustificar esas necesidades asistenciais. Me terán que decir que non hai persoal nas listas, me terán que decir, non? Pois esas son a realidade por que traballamos nós. Hai unha expulsión dos profesionais fora do sistema sanitario público. Pois en estas condicións donde temos compañeras que saben cando entran a traballar, pero non saben se as 8 da mañá van a poder marchar para casa porque non vai haber unha
persona a cubrir o posto de traballo e non hai ningún sistema de contingencia preparado para paliar este tipo de problemas, pois efectivamente a xente cánsase, a xente desgastase e busca alternativas donde haxa máis estabilidade. Da xente que rematou este ano, dos residentes da nosa zona que remataron este ano, houve xente que se marchou a privada, houve xente que se marchou a outras comunidades buscando outro tipo de vida mellor. E moitas dos nosos residentes, incluso dos pediatras, a alternativa que buscan é a alternativa ao hospital, porque é unha alternativa moito máis organizada e con moitos máis recursos. Entonces, eso é o que acaba expulsando a nosos profesionais no sistema. Hai datos aí que hai un excedente de médicos de familia de casi algo máis de 200 personas nos últimos anos. E esa xente está en algún lugar. Unha alternativa, intentar que esa xente volva. Como podemos conseguir que a xente volva? Non hai fórmulas máxicas, as de toda a vida, xenerar emprego estable. As OPEs son suficientes? Efectivamente non son suficientes. Se ofertan este próximo ano 55, creo que, plazas para médicos de familia para a orde do primeiro ano, cando só en Vigo se van a xubilar 35 personas. Unha vez máis, falo do que falaba anteriormente, non son un sumario que está, eu non son unha gestora pública, pero desde logo non me dan os números. Entón, vamos a ter problemas, sí, o que estamos vendo é que non estamos na cresta da ola, é que estamos iniciando problemas. E iso sí que nos preocupa aos profesionales e as profesionais que estamos aquí. Decía no inicio que ademais que os profesionais dos CAC somos persoal máis precarizado despois do persoal eventual que falei agora. Non sei un montón de dereitos perdidos que non recuperamos ainda. Cobramos un 20% menos de nocturnidade e festividade. Nos, cando pedimos un permiso por falecemento dun familiar, por ter que ir a unha consulta médica, parte desas horas as temos que recuperar. Soa así un pouco extraño, pero é unha realidade. Se aplican fórmulas complexas e nos sale incluso saldo negativo de xornada. En canto falábamos do tema de que ahora a xestión se centra na SEOPSI, e o problema desa xestión é que desde a nosa percepción non vai de cara aos recursos humanos, vai a aumentar grandes orzamentos en tecnoloxía e non en orzamentos. Podemos ver, vou moi habitualmente ao hospital Álvaro Cunqueiro, onde traballei numerosas veces, e as compañeros me contan que hoxe me moveron, estou neste servicio e me moveron neste outro porque faltaba persoal. Non se contrata enfermería, se moviliza dentro do mesmo hospital, se desviste un santo para vestir outro. O mismo que nos pasa a nós, se quita a xente dun PAC para meter en outro PAC. Eso non é previsión, eso non é boa xestión, eso é paxas unha vez máis. En canto o plan mellora para todo o persoal que traballamos en primaria, para nós o que significaba o plan mellora era un aumento de recursos, tanto recursos humanos como de recursos materiais. Todo, unha vez que se paraliza todo isto, se ve o que pasa, que un sistema que xa estaba baixo mínimos fai uns anos, colapsa e non ten capacidade resolutiva. Necesitamos volver, non digo eu, os xefes de servizo, cando presentaron a súa dimisión, falaron exactamente diso, de que temos que recuperar o plan mellora, temos que ter recursos. Non podemos estar traballando con material que está obsoleto, temos material obsoleto, o sea, ao menos que
sirven para escoitar, que non están deteriorados, que non lo repoñen, non temos un material de diagnóstico bo, nos dan un material de diagnóstico e non coincide con os programas informáticos, que como pasa coa monitorización de arterial de ese material, que sirve para poñer unha medicación para control da tensión arterial e dar unha medicación axeitada. Pois ese tipo de cousas é como estamos traballando. E eu o digo moitas veces, falo ca miña ex-xefa de servizo, porque foi unha das que dimitiu, e como compañeras miñas que eran persoas entusiastas, iban a traballar felices, transmitían unha enerxía superpositiva despois de 2 anos traballando no centro, sale gris, enfadada, triste. Vale, eso é a realidade coa que traballamos e é duro. Para mí todo eso é duro porque se está sustentando todo en base a nos. Entonces, necesitamos solucións e non necesitamos parches. Solucións, está claro que hai pouca inversión, non o digo eu, o dice o Consello de Contas fai recentemente na Comisión de Investigación. E nós o percibimos, e como percibimos con toda a situación de como nos temos que xestionar en base ao que temos. Non podemos facer un traballo bo con crónicos, porque facer un traballo con crónicos requiere tempo, requiere continuidade de cuidados, e eso en estes momentos non se pode facer. Ensense moitas veces agora dicindo que o que temos que facer é educación sanitaria cando o persoal médico non ten tempo para facer esa educación sanitaria. Pois, eu non sei se contestei a todo, pero isto é, digamos, a situación coa que vivimos día a día e que creo que demostrar que a única solución pasa por invertir, por mellorar o noso sistema e por darnos capacidade. Nos temos ganas de traballar, nos queremos resolver, nos temos moito ámbito na atención primaria donde poder facer traballo. O que necesitamos son os medios e os recursos. Bueno, pois, moitas grazas.